Mira, o certo que eu son unha persoa que lle custa bastante engancharse a unha obra, pero esta obra, dende o primeiro momento, fixo que non fose capaz de pechar o libro. É que o que máis me gustou, ademais da ambientación, de que a min gustame moitísimo o período victoriano e todo iso, encántame, o feito de que aparezan autoras que realmente nos coñecemos cales son as obras, pero moitas veces non coñecemos nin sequera de quen foron escritas, por quen foron escritas. Entón, a min, eu creo que, sobre todo a nivel educativo, é unha ferramenta increíble para dar a coñecer todas aquelas mulleres que foron silenciadas na época, que tiñan que agocharse tras pseudónimos ou nin sequera. É que realmente o que dicían, todos coñecemos a Frankenstein, pero canta xente coñece a Mary Shelley? Abriches unha porta de par en par, unha porta que nin quen pode pechar.